Co apoio de 17 deputados dos 31 que dispón a Deputación da Coruña, Valentín González Formoso foi reelixido este mediodía como presidente do organismo provincial. Será o seu terceiro mandato consecutivo á fronte desta administración, constituindo así outro feito histórico, pois ata o de agora nunca se dera. No seu discurso, González Formoso aludiu á enorme responsabilidade que supón este feito, que se une tamén á idea de seguir construindo unha provincia máis forte. Na súa intervención referiuse á necesidade de levar adiante a mellor política, baseada no respecto e no diálogo, fronte á confrontación permanente, os vetos e as posicións dogmáticas. González Formoso tivo tamén tempo de repasar os seus logros nestes dous últimos mandatos, que permitiron facer unha deputación máis moderna, eficaz e útil, a través de programas como o Plan Único ou o Plan de Emprego Local, sen esquecer tampouco a forte aposta polas políticas sociais. Nos últimos anos temos favorecido a creación de 5.376 empregos, e digo ata último número porque todos son importantes e cada un deles responde a un proxecto de vida. Apoiamos a máis de 4.500 empresas na provincia. Creamos 12 espazos de coworking para 200 PEMEs galegas. En resumo, investimos máis de 100 millóns de euros de forma directa en políticas de emprego e máis de 20 millóns de apoio extraordinario a sectores productivos como pescadores, gandeiros, agricultores e transportistas e autónomos en xeral. De cara ao futuro, marcouse tamén varios obxectivos. Por unha banda, vencer o reto poboacional e demográfico, e pola outra, seguir avanzando na descentralización da administración, para devolverlle o protagonismo rural. Este é o desafío que lles propoño para os próximos anos e que asumo en primeira persoa, axudar a voltear a pirámide poboacional en Galicia, tamén dende a Coruña. Porque non queremos colexios sin nenas nin nenos, non queremos silencio nas rúas, non queremos fábricas sen máquinas e non queremos aldeas sin xente. Ao contrario, queremos ver abrir escolas infantís e comedores escolares, queremos escoitar berros e risas nos parques. Queremos empresas que levanten cada mañá a persiana. O que queremos é povos con xente, concellos con vida.